José Manuel Beiras hizo una entrevista que el nuevo nacionalismo galego ahora se llama ANOVA. ¿Qué le parecen estas palabras? Eu creo que un mal paso a exclusividade. Os resultados das eleccións demostran que efectivamente hai un cambio de situación. Dunha situación a que o Bloque Nacionalista Galego era o único referente político do nacionalismo en Galiza, pasamos a unha situación onde nesta Cámara vai haber dous referentes do nacionalismo. O Bloque Nacionalista Galego con 7 diputados e a Nova con 4 diputados. Por lo tanto, o nacionalismo ten agora unha expresión política plural. Creo que todos os nacionalistas debemos de facer unha leitura negativa e unha leitura autocrítica, que de 12 diputados nacionalistas na pasada legislatura pasemos agora a 11. Por lo tanto, debe de ser importante para todos os nacionalistas extraer conclusións que permitan modificar a tendencia que o nacionalismo teña máis forza e máis influencia en Galiza, e para iso é imprescindível respeitar o nacionalismo na súa pluralidade. O BNG, desde logo, non vai cometer o erro de ignorar os resultados electorais e pretender atribuirse unha exclusividade do nacionalismo da que non o dotou a sociedade galega. Pero esperamos tamén que outras persoas de outras formacións políticas non incurran tamén no mismo erro.